Regresamos a Vía V, estamos en conversa con Xosé Manuel Beiras, que nos confesaba antes de este corte publicitario que sinte noxo nesta época. Por qué? Que é o que lle provoca noxo a Beiras? Porque todo está putrefacto, ou case absolutamente todo. Eu, polo menos, para a miña xeración e as persoas que ainda sobrevivimos, e que son máis ou menos, que estamos nunha onda parecido de ser, de termos sempre tido unha atitude antifascista, de implicarnos máis ou menos en pelexar para que rematase o franquismo, a viese a democracia, máis ou menos a esquerda, non necesariamente a esquerda radical. A xente que sobrevive temos todos a convicción de que somos unha xeración derrotada, e que moitas veces bromeando decimos se hai 40 anos nos din que aquilo que estábamos intentando facer iba a conducir o que me apeo que vai outro ou aquelo tan galego de vaite diante que non podo carrisa, non? Pero vos destes conta agora? Ou esa sensación xa leva tempo? Porque pode haber quen diga que tarde piaches. Non, démonos de conta de moitas, fomos dando de conta de que se perdían moitas batallas, vamos. Eu non fixen máis que perder batallas en toda a miña vida. O que pasa é que cando falo ca xente, ou cando a xente me aborda, que me siguen abordando na rúa, fora da rúa, estas cousas, non? A xente me aborda, entonces eu falo como os vellos, mira, xa está ben, eu xa... Pero isto non pode marchar, usted non perdeu o tempo, etcétera, etcétera. Entón, é certo que non perdimos o tempo, é certo que non só a miña xeración, toda unha serie de xeracións que combateron o fascismo e que logo seguiron combatendo por... As liberdades conquístanse ou se non as tes. E unha vez que as conquistas, tes que exerceras e defenderas porque senón pérdelas, ben? Entón, cando empezou o proceso de involución, toda esa xente que seguiu traballando, mantendo liñas determinadas, pois, efectivamente, contribuíron, polo menos, a poñer diques. Pero non podemos evitar que houvese a involución brutal que está a producirse non só no ámbito do Estado español, sino no ámbito da Unión Europea e no ámbito do conxunto do World Economic System. No ámbito do Estado español, isto concorda de algún xeito con esta mensaxe de Podemos, inevitablemente imos falar hoxe tamén de Podemos, de renegar do que eles chaman o réxime do 78. Vostede salvaría algo do que ten acontecido en España dende ese ano, dende o 78, ou non? No réxime non salvo nada porque o réxime naceu trucado, naceu con un fraude político que todo... Eu sempre dixen, bueno, sempre non, hai moitos anos que dixen que, e escribín, que eu vivín un proceso no tardo franquismo, sobre todo anos 70, non vai máis atrás, en que se dá un auténtico proceso constituinte a nivel sociopolítico. E quen é o protagonista? A cidadanía que se organiza en asociacións cívicas, en asociacións sindicais clandestinas, en partidos políticos clandestinos, e iso é un proceso constituinte do réxime franquista e constituinte é o que iba o que se chamaba a creva democrática, abrir un proceso constituinte formalmente ex novo. Eso foi afogado, foi suplantado por un acordo por arriba, que todos sabemos, que é o pacto con unha parte do franquismo, etcétera, e que dá lugar ao que se chama transición ou a reforma política, como decía, a reforma política é reformable. Hasta tan punto é verdade que eso foi un pacto, por así que vou dicir unha cousa, estamos na Voz de Galicia. No ano 82 ou 83 eu escribín, sabedes que estiven 4 ou 5 anos no dique seco cunha crisis brutal personal, que da que saín no ano 81. No ano 82 ou 83, non estou seguro se foi no 2 ou 3, eu escribí unha serie de 6 artículos ou 7 sobre a miña visión sobre o que fora a transición, máis ben a pretransición. Que pasara? Eu estaba no espacio socialista, estaba, como ben sabedes. Bueno, ben, eses artigos non foron publicados, a Voz non publicou esos artigos, eran transgresores. Esos artigos foron publicados despois como un folleto por unha sección cultural e eses artigos coñeceunos Joan Garcés, que era compañeiro meu dos anos 70, e que me chama por teléfono perder a pista dela e diceme: "Oes, lín unha cousa que escribiche ti e coincide co libro que estou facendo eu", o libro que estaba facendo eu, e que tardou 10 anos en atopar editor, é o famoso libro de soberanos intervenidos que o mellor diagnosis vivido, ademais en primeira persona, do proceso da transición. Como fallan, entón, como fallan baixo o alicerce, todo o demais, entón non se pode rescatar nada do que ten acontecido. Non merece a pena, é mellor construir outra casa. Pero, por exemplo, se fai na lista a sanidade pública... Pero que a sanidade pública é unha conquista que agora están destruindo. Aquí, claro que sí.
Como vou negar eu que se fixeron cousas? Pero o Lluc, por exemplo, que era amigo meu, que nos coñecimos nos anos 60, cando ele estaba na Universidade de Barcelona, que foi dos fundadores do Partido Socialista do País Valencià, porque estuvo universitariamente no exilio en Valencia, para entender, respecto de Barcelona, etc. Cando foi ministro, abordou, na primeira legislatura de Felipe González, abordou a universalización da sanidade pública. Sabes cal foi? Por que dimitiu? Non acabou a legislatura, porque a seguinte operación foi intentar meter en cintura aos complexos quimiofarmacéuticos. E eu bateu contra a parede e dimitiu. O que pasa que tivo a honestidade de dimitir. Entón pasou a facer oposición a cátedras, etc., e ser catedrático. Bueno, e con esta sensación... Que pasou con Maraval? José María Maraval, tamén amigo meu. Porque claro, no mundo do que o socialismo, eu estaba aí. Eu era nacionalista, sempre fui nacionalista. O PSG non tiña nada a ver co PSOE. Pero eu sempre, por tanto, eu tiño unha serie de relacións. Bueno, Maraval contábame a min. Despois, anos despois, na Complutense, unha vez que eu fora a dar unha charla, xantamos xuntos unha serie de personas ali no restaurante da facultade, e contábame cousas de por que ele acabara dimitindo como ministro de Educación. El abordou o que era a educación básica, pero en cambio xa non pudo facer unha reforma universitaria como quería. E non se fixo a reforma da universidade ni siquiera. Por lo tanto, isto por que? Non nos creamos que eu non lle nego, é dicir, eu non digo que fose igual o período que arranca en 1978 hoxe que o período de 1939 a 1978. Sería un animal, un imbécil, ou un sectario. Pero a min, o deseño deste réxime político está trucado dende o principio. Foi unha estafa. E o que pasa é que, claro, saíamos de 40 anos de franquismo, que é a primeira vez que se interpreta públicamente o himno galego e tal, que gusto, verdad? A banda municipal de Santiago e tal, e unha serie de cousas máis. As liberdades que existiron. Pero o que sí é certo é que a involución comenzou, sabes cando? Co 23F. O 23F foi un golpe de Estado eficaz. Non foi a barbaridade das listas negras, eu estaba nas listas negras, decían que poseía armas. A Voz de Galicia aos 10 anos sacou parte das listas negras, publicounas. E eu dixenlle a un periodista da Voz de Galicia que estaba en Santiago, estaba aos 10 anos ou aos 15 anos, cubría a información parlamentaria, dixe, oxe, estaría moi ben que entón tamén sacasen a lista dos que fixeron a lista, porque nos volven a poñer a nós no candeeiro. E non sabemos quen fixo a lista. Beiras, con esta actitude, con esta percepción, con este noxo, que papel quere xogar a partir de agora? Sí, en relación ca política, en relación co seu compromiso político e en relación co que está acontecendo. Por concretar cousas, a partir de agora, que papel quere xogar? Porque nun momento determinado, hai 3 anos, vostede decide dar un paso cara adiante, un paso que nestes momentos o ten no Parlamento galego. A partir de agora, que quere facer? Mira, a ver se aclaramos unha cousa. Eu levo moito tempo no traballo político facendo non o que quero facer, sino o que me reclaman que faga. Isto é así. Poñamos, a min organízanme un acoso de derribo dende o directorio da Unión do Pobo Galego a partir das eleccións de 2011. Ben, inmediatamente, non vou facer memoria, empezo o acoso, non? Bueno... Como se concretaba ese acoso? Pois que Paco Rodríguez, por exemplo, pois as eleccións perderamos un escano, fíxate ti, por moi pouco, e xa veira ser o responsable porque non sei que. E xa na eleccións en outono, en xaneiro, Paco Rodríguez, eu estaba en Porto Alegre no Foro Social Mundial. E estando eu fora, sale públicamente dicindo que xa non volve poder ser candidato á presidencia. Bueno, empeza por aí. O que quero dicir é, a min, eso conduce a que eu renuncie a ser candidato no 2003, logo acepto ser presidente, pero me segan a erva baixo os pés, entonces, pois, no 2005, deixo todo eso, non? Pero aguantei no bloque do 2005 hasta o 2011 incluído. Entón, o que significa? Aguantei no bloque porque eu consideraba que ese era o instrumento dun proxecto estratégico que había que recuperar e había que reactivar o proxecto e había que rexenerar o instrumento. Pero cando ven o do 2012,
marchamos do BNG, lanzamos o proceso constituinte de asambleas que desemboca en Anova. Cando? Eu fago a proposta dunha frente ampla que é respondida únicamente por Esquerda Unida e que dá lugar á Constitución da Alternativa Galega Esquerda. Eu non quero ir nesa lista. Eu non quero ser portavoz de Anova, xa antes. Eu non quero, por qué? Porque o meu ciclo político estaba rematado. Político en canto a política tal como se entende. Eu son un animal político, un zoon político nun sentido aristotélico. E eu nos anos en que non estaba no BNG xa prácticamente activo, en cambio estaba activo na sociedade, andaba de predicador. Eso é facer política. Se vostede non chega a estar nesa lista, digamos, Ague tería sacado 9 diputados? Non sei, pero non é da miña incumbencia. Seguro que ten unha reflexión con respecto a isto, porque o millón... A xente dime isto, Meira, todos os diputados que saliron debenchos a ti, pero un non pode entrar neso. Vamos a ver, eu non son tan imbécil como para non percibir que eu tiña unha credibilidade. E que esa credibilidade, cando lanzas unha cousa nova, pois hai unha xente que responde e que boa parte esa reacción tan ilusionante dos 200.000 votos a que non se correspondeu adecuadamente nin por parte da Nova, nin por parte de Ague, e aínda que os teña aí e non deixe o barco, pero outra cousa é que non sexa capacidade de ver autocríticamente as cousas, fallos que hai, o acoso tamén que se nos fai, boa parte deso é por a miña credibilidade, de acordo? Pero que eu nunca estive disposto en política a patrimonializar personalmente aquilo que considero que sexa quen o logra e o aporta é patrimonio común. Esa é a diferencia. O sea, que se o deixan, vais a dedicar o que xa ten confesado que quere facer, que predicar polo país. Si, ainda teño foro, por mellor xa non é tocar o piano, ler... Sabes o que estou lendo hai 3 días? O que lín neste tempo que estiven de la Kazán, porque estaba fastidiado e estiven descansando na casa. Mira, líme a última novela agora teño Alzheimer. Non, as últimas novelas en galego que salieron, a de Alberto Ramos, por exemplo, a da Dávila, da rapaza esta compostelana. Lín unha novela preciosa dun arxelino que é unha especie de parábola réplica sobre o estranxeiro de Camín, que é a historia de un irmão do árabe que matara o estranxeiro e que... Bueno, o sea, que ten moitas cousas que facer, non? E sabes o que estiven lendo, empecé a ler outra vez, outro día, a ler Nel, a edición de la Pleiade do Ramayana. O sea, que ten moitas cousas que facer. Non, porque son as cousas nas que eu disfruto. Prodúcelle nugalla o Parlamento galego? Pois é, noxo. Vomitivo, absolutamente. Nos últimos tempos, aos 5 minutos de estar ali dentro, xa non sei como facer para escapar dali. Pero sae a xente que le xiron os galegos, a tortura que para mí significa estar nun pleno, bueno, pois non o pode creer a xente, porque dirá, bueno, entonces ti eres masoquista. Pero non é a xente que le xiron os galegos votando? Pero que importa eso? É que o voto entregado a un representante político é unha patente de corso. O seña, un señor como Núñez que colle os votos fai todo o contrario, como o señor Rajoy. Non é patente de corso, pero que os galegos levan votando maioritariamente o Partido Popular dende que existe autonomía. Eu son de esquerda, sabes, e sin perxuicio, con todo o respeto aos votantes do que queiran votar. Que o respeto absolutamente, porque eu sí que respeto aos cidadáns, e ele lo sabe, non? E por iso moita xente do PP, votante do PP me decía, señor Beiras, non sei que, eu miro moito, eu son do PP e non pasaba nada. Aínda con eso, eu son de esquerda e sigo asumindo aquilo que se chama teoría da alienación, a filosofía da alienación, que é algo que gran parte da esquerda deixou arrombada. E a alienación é o que? Entón, os mecanismos de alienación, por exemplo, os medios de comunicación, disculpen, son mecanismos de alienación hoxe en día. Os grandes grupos, e sobre todo os poderes mediáticos, e os poderes económicos que manipulan o chantaxean os poderes mediáticos, e os poderes políticos que manipulan o chantaxean aos poderes mediáticos. Por exemplo, a censura que se establece en Galicia sobre o individuo, ese conseguidor que aparece na foto da Pontevedra, a Praza de Touros, con... Aquí falamos todo o que quixemos dese conseguidor. Seguramente. Eso está censurado, non se fala. Hai un caso aí de corrupción absolutamente escandaloso e non se está falando. Os votantes do Partido Popular están alienados? Aquí en Galicia, que digo, insisto, é a única comunidade histórica na que gañou sempre o Partido Popular. A alienación consiste en que unha persona que ten unha posición da sociedade
forma parte dun grupo social, ten uns intereses propios dese grupo social, e que asume como propios os intereses do seu adversario, está alienado. Cando un obreiro vota a un candidato do PP, é un acto de alienación, o que non significa que esteña tolo, a ver se entendemos, é un concepto filosófico. Pero ese concepto filosófico está lá, dende a Ilustración, dende Locke, non hai que chegar a máis, Locke, nada menos, naturalmente, o marxismo clásico, etcétera, etcétera. E claro que a alienación, por eso se explican as cousas. É que se non sería inconcebible. Imagínate que ti, hai un home que malla en ti, e logo ti decides facerte parella dese home. Ti pasache eso pola cabeza. Sucede eso, efectivamente, non, pero que obreiros que se fan parella. Pero supoño que haberá votantes do Partido Popular, non sei se tamén do Partido Socialista, que reivindiquen ou que aseguren ser tan conscientes do que votan, estar tan informados e ser tan maduros no voto como pode ser vostede cando fai esta análise. Acabo de dicir que respeto absolutamente, pero é que vamos a ver, e a alienación non o digo só respecto de votantes do PP, é un fenómeno social, de acordo? Hai alienación da esquerda. Cando nunha organización política de esquerda que quere cambiar a fondo da sociedade, os cadros políticos desa organización, por exemplo, que están dicindo que aquí a xente está pasando moi mal, que hai que pelexar por esa xente, que hai que sacalos de aí, que hai que apoyalos, e empezan a enguedellarse, darse de lavazadas, por cuestións absolutamente secundarias o fenómeno de alienación. Perden absolutamente de vista. Ou como que non? Claro que existe. O que pasa é que a alienación da que falaba eu fundamentalmente é a alienación de clase, a alienación... De acordo? Voltemos ao Parlamento Galego, ese no que está, e que asegura... digresión filosófico pedestre de aficionado. Pero por eso, imos voltar ao Parlamento Galego. Dixo por concretar, dixo nunha entrevista recente que espera que nunca máis haxa eleccións autonómicas. Pero como se vai canalizar entón a vontade popular? Como se vai concretar? Ti crees no final da historia? O libro ese daquel xaponés americano, é o final dese Fukuyama ou cosa así, moi parecido ao nome do volcán ese que está no Xapón. Crees neso do final da historia? Non, verdad? Entón, se non crees no final da historia, ti crees que este réxime é eterno? Non. Se estou dicindo, eu polo menos, o que é congruente é que se eu estou afirmando que a min non me valen estas institucións políticas, que este réxime está podre e que está tan podre, non só o aparato político estricto, non só o aparato político da casta. Eu falei de casta política moito antes, pero nunca reclamo de dereito de autor. Eu nunca cobrei de dereito de autor en todos os libros que publiquei. Non é unha invención de Podemos, isto temos todos claro. O poder judicial en boa medida, ainda que a vez hai máis xuíces que dan a cara. Senón a sociedade, o poder económico, os grupos empresariais, a plutocracia financiera, e que iso, ademais, é algo que ese esterco ou ese xurre vai filtrándose cara abaixo e permeabiliza incluso capas populares. Se eu digo que isto está así, e que é necesario unha crema democrática e un proceso constituinte novo, como era necesario no tardo franquismo nos anos 70, e apostamos por eso, ainda que se fracasou, como centella non vou decir que a mí o que me interesa é que cando sexan as próximas eleccións as Cortes, os resultados den lugar que se abra un proceso constituinte e un novo réxime político. E entón, como eu sou nacionalista e reclamo o dereito de autodeterminación do povo galego e a libre decisión, e non me valeu a Constitución, aínda que era un avance, non me valía, como eu son de esquerda e nacionalista, pois entón resulta que o que quero é que haxa unhas institucións políticas propias de Galicia, por exemplo, as propias de que o povo galego teña un Estado, por exemplo, como o que diseñaba o anteproxecto Estatuto de Galicia de 1931 do Seminario de Estudos Galegos, feito por Lois Tobío, Paz Andrade, Vicente Risco, Carballo Calero e Alexandre Bóveda. Sabes que decía o artículo primeiro? Galicia constitúese en Estado libre dentro dunha República Federal Española. Fíxate ti, 1931, un Estatuto de Autonomía. Bueno, pois entonces, un Estado que pode decir, decidimos federarnos ou confederarnos a nivel de Estado. Moi ben. E iso implica que non sexan eleccións autonómicas. Non quero que haxa eleccións autonómicas. Está esgotado o ciclo autonómico. Esa creba democrática da que fala, cando se vai producir?
Vais a producir este ano... Non, quero decir, este ano, bueno, algunhas cousas teñen mudado nos últimos tempos. Cree que se vai producir no transcurso deste ano? Esa creba? Sí. Non. O proceso dunha creba neste momento é un proceso fundamentalmente sociopolítico que dá pola combinación entre un proceso na sociedade civil e na sociedade política, na instancia política. É a combinación entre as dúas cousas. E está dándose na sociedade civil, pero en vez de estar alimentado dentro da instancia política polas forzas que incluso nos declaramos rupturistas, non o estamos facendo adecuadamente, non nos poñemos de acordo, non somos capaces de facer unha gran alternativa, unha gran frente popular, unha gran frente ampla para esas eleccións. Ni siquiera Podemos estar nesa liña. Non está dicindo a Podemos, Pablo Iglesias, de meu punto de vista, coñecémonos, somos amigos, aínda que frecuentamos pouco ou casi nada, porque él, naturalmente, está en el mundo mundial, e eu estou aí en Brión, na aldea de Aguiar, móvome pouco, pero se eu fose Pablo Iglesias, eu diría, faría unha proposta a nivel de Estado, e a nivel de cada unha das nacións de Estado, a todo que se forzas de esquerda para decir, vamos ver como nos poñemos de acordo para facer unha gran frente ampla. E entón sí que o ano 2015 marcaba o remate non só do poder do Partido Popular, sino o remate dos peares deste réxime político. E que está facendo mal Podemos para que iso que vostede... Non digo que fai mal, eu non me corresponde criticar a Podemos. Acabo de decir o que non está facendo, o que non está facendo, que non está facendo. Se non fai eso é que non o fai ben. De un punto de vista, non teño por que dicir o que fai mal. Pode quedar claro o que non fai e está a tempo de facer. Entón, que pasa? Que como non estamos facendo eso, resulta que só depende da xente que se moviliza. A xente que se moviliza é xente que ten que vivir todos os días, que ten que comer todos os días, que se ten traballo ten que ir a traballar, e que además ten que militar e ten que organizarse. E crear plataformas. E o poder establecido, que é absolutamente despótico, tiránico e antidemocrático, é un fascismo franquista sin Franco, así de claro, e hai que lerse outra vez a Daniel Guérin, Fascismo de Gran Capital, e recordar que o fascismo non é las cruces gamadas e estas coñas, entonces o poder está moi tranquilo, dice, xa se cansarán. Cansarán? Ti te crees que os enfermos de hepatite poden estar indefinidamente estando enfermos, facendo o que están facendo agora? Entón, onde están as forzas políticas rupturistas que non nos poñemos de acordo para unha puñetera vez? É dicir, deixemos de pensar nas leiras. E aquí fai falta un proceso de ruptura, por tanto, unha frente ampla. Cales son os denominadores comuns, as cuestións básicas? Estas 4, vamos a esas 4 bancas, non levemos un programa de goberno. Cambiar de inquilinos hoxe no Estado español non resolve os problemas, porque as institucións impiden que un novo inquilino poda facelo, por exemplo, as municipais. Ti te crees que unha reforma brutal que fixeron de cargarse a autonomía municipal, de convertir os concellos en simplemente oficinas de despacho que ordena o Ministerio de Facenda, que ni siquiera poden contratar personas polas buenas. Ti te crees que con un cambio de inquilinos, por moi radicales que sexas, que non se van topar con ese corsé, esa especie de máscara de ferro que vai impedir facer as cousas? Hai que decirlle isto a xente, entón eso require amplias alianzas. Deixeme que falemos un pouco de Podemos. Creo que o primeiro contacto que tivo con Pablo Iglesias foi precisamente nesa casa de Brión, na súa casa. El non estaba nin remotamente nesta historia de Podemos, creo que foi facerlle unha entrevista, unha reportaxe, unha cousa así para unha investigación que estaba facendo. Creo que foi así. E despois, posteriormente, tiveron contacto nas eleccións autonómicas. Viñera a través de Tone Gómez Reino. Unha das cousas máis chamativas para a xente que temos unha certa idade, polo menos, é esta mensaxe da non ideoloxía. Non somos nin de dereitas nin de esquerdas, non somos nin nacionalistas nin centralistas. Claro, Xosé Manuel Beiras tese confesado de esquerdas e nacionalista. Entende esta mensaxe de Podemos de que non somos nin dunha cousa nin da outra, nin de arriba nin de abaixo? Entendo por que afán, non a comparto. Por que afán? Pois moi simple. Porque pode sonar a oportunismo, eso. Non, eu non vou empezar a poñer etiquetas. Vamos aos fenómenos e aos conceptos. E non poñemos etiquetas de oportunista, non sei que oportunidade. Vamos, eu tento explicarche por que creo que fan eso. Podemos non nace con unha alternativa política, unha organización política. Nace con unha alternativa electoral. O sea, os de Podemos o que fan é organizar un tinglado que e unha oferta electoral que rompa, transgreda. En que escenario? Convocatoria das eleccións europeas. Pero non existen como organización política. Non existen. Ben,
as eleccións europeas dan un resultado rechamante. Un resultado que, además, a esquerda non fixo os deberes e non tomou nota, porque recordaredes que algúns, como nós, por exemplo, os de Anova, dende outono de 2013 estábamos plantexando a necesidade de frentes amplas, tanto en Galicia como os países tal, e a nivel de Estado. E que eso houve unha interlocución pois con todos, incluído con Izquierda Unida, que, por certo, Centella estaba absolutamente a favor de eso, pero había dificultades para llevarlo a práctica. Moi ben, si nós chegamos a poñernos de acordo as esquerdas, primeiro, os resultados do PP e do PSOE, especialmente do PDI, serían aínda moito máis baixos, serían máis ou menos o que tiveron Euskadi e Cataluña, que xuntos non pasaban do 25%. Cuidado, non chegaban ao 30%. En Euskadi e en Cataluña non chegaron ao 30%. E, ademais, Podemos non aparecería desa maneira. Cando aparece Podemos, entón resulta que ten un gran éxito electoral. E eu dicíalle a Pablo Iglesias a finais de xuño, falando por teléfono, dicía: ti sabes cal é a composición de voto do vosso voto en Galicia nestas eleccións? 50% procede do PP e do PSOE. 20% da abstención. 30% escaso, pois repartido entre proceder de BNG e da AGE. Átame esa mosca polo rabo para constituir unha relación política que poda fidelizar ese espacio tan heteroxéneo. E entón, que o que pasa? Que si queren ter unha linguaxe e unhas mensaxes que sexa asumible por ese conxunto tan heteroxéneo, hai que evitar aquilo que te identifica demasiado e que entón... Claro, pero eso é unha previa, pero despois, cando empecen a gobernar, terán que tomar decisións concretas. Falta tempo para que empecen a gobernar e veremos se chegan a gobernar. No, si empezan, efectivamente, hai que poñer o condicional. Si non rompe todo antes. Hai unha certa estafa, entón, quero dicir... Estou dicindo... Estafa é facer un famareo Rajoy. Non, pero vamos a ver, estou dicindo o que a xente quere escoitar e que non sexa, claro, que non incomode, digamos, nin a uns nin aos outros, e despois, cando goberne, xa farei o que considero oportuno. Non, porque logo teñen que facer un programa de goberno, e cumpres ou non. Non, estafar é facer como o PP, que fai a campaña no 2011, e resulta que aos 2 meses de gañar as eleccións, xa estaban debatindo e aprobando nas Cortes proxectos de lei sobre a sanidade, sobre o ensino, que era imposible facerlo en 2 meses, que os tiñan feito antes, que iba en dirección exactamente contraria do que se comprometeran a facer. Eso sí que é estafar, pero que ti... Eu sempre dixen que, por exemplo, eu me preguntaban: e ti nunca mentiste en política? Non, pero nunca dixen toda a verdade se non me conviña. Entón é moi distinto que se un di: aquí o problema grave é que agora hai un 1% que concentra riqueza, acabamos de ver as últimas noticias a nivel mundial, o 1% dos máis ricos xa representa máis da mitade do conxunto da riqueza mundial. Que neste tempo tan curto que levamos convivindo no escenario político con Podemos, xa hai mensaxes contradictorios o que decían hai un ano con respecto do que dicen hoxe. Se ti pasas, como eu mesmo cando falo da maioría social, cando falo da esquerda social, cando digo, cuidado, hai que ter en conta a esquerda social, e a esquerda social hoxe non é o proletariado. Manolo Vázquez Montalbán, ano 2003, Foro Social Mundial de Porto Alegre, unha conferencia con 2.000 personas. Eu estaba nela, e logo estuvemos falando con Ramonet, Pepín Vidal Beneito, etc. Bueno, eu quedei moi impresionado, porque dixo, o home procedía do PSUC, formación marxista-leninista, etc. E dixo, estamos nun ciclo histórico diferente. Dende mediados do século XIX, durante 150 anos, o suxeto histórico, no sento o protagonista da historia, foi un suxeto homoxéneo, que era a clase obreira ou a clase traballadora en xeral, o proletario fundamentalmente. Hoxe estamos nunha situación en que o suxeto histórico é plural e diverso. Entón, esa é a maioría. Se ti levas ese discurso, entonces é legítimo que ti, aos cidadáns e aos teus electores, lles digas: aquí o que importa son os de arriba e os de baixo. Claro, pero vostede acaba de decir que non concorda, que vostede non concorda con esa forma de presentarse. Porque eu asumo o risco de seguir enunciando conceptos propios elevados por a esquerda, para a ilustración, a ilustración do século XVII e XVIII, e a segunda ilustración, que é a ilustración do século XIX, que é o marxismo e o anarquismo. Falemos un pouco do proxecto de AGE, porque... Eu asumo eso, pero eu non me xogo que se xoga Podemos.
bueno, no seu momento presentáronse a unhas eleccións autonómicas nas que supoño que acudían unha vontade semellante. Recordo domingo, na entrevista que me fixetes en plena campaña, cando nas preguntas me di, usted acaba de decir nun meeting en Lugo que estas políticas matan, non lle parece que se pasou como isto, usted que pensa? Reiteraría, e dixen, naturalmente que sí. Bueno, sigo dicindo, e os enfermos de tal dicen, estos son asesinatos. Comparecían un pouco ca vontade de mudar as cousas, de establecer aquí ese... Sí, pero son beiras e non son Claro, Paulines. pero vayamos un pouco a ese proxecto. Son beiras e non son Paulines. Vayamos un pouco a ese proxecto, señor Beiras. Vayamos a ese proxecto. Acaba de dicir, hai un cachiño que non estiveron á altura da confianza que eses 200.000 galegos depositaron no proxecto de AGE. Que fixeron mal? Pois moitas cousas, non fixemos o que tiñamos que facer, non fomos capaces. É dicir, a esta altura pode ser. Non fixemos ningunha cousa fraudulenta, non estafamos a ninguén, non engañamos a ninguén, non fixemos o contrario ou diferente do que propoñíamos facer, pero non fixemos aquilo que nos propoñíamos facer. Para empezar, non fomos capaces de levar adiante isto no Parlamento de Galiza unha liña de iniciativas de carácter de fondo, programáticas, de legislativas sobre eso. Co cual, demos lugar a que, co ambiente que hai no Parlamento e co que pasa ali, na oposición, bueno, pois que fose a Xunta a que tomase iniciativa. De acordo? Eso foi un fallo. Non fomos capaces de que as nosas respectivas organizacións políticas suministrasen ao grupo parlamentario os inputs, ou seña, suministrasen as materias primas e produtos semi-elaborados que o grupo parlamentario, de 9 personas nada máis inicialmente, pudese facer ese tipo de iniciativas. Solo en algunhas temáticas conseguimos que se configurasen equipos, Manolo Lago, nun deles, por exemplo, para cuestións dos orzamentos, e nótase, por exemplo, as argumentacións, as análisis que fan nas emendas de totalidade, etc., os orzamentos de aíndas deste ano, por exemplo, pois nótase que aí hai unha alternativa incluso, de acordo? Bueno, pero logo, por outra banda, resulta que en Anova, no canto de desenvolver o proceso constituinte da Anova propiamente dito, de coller, bueno, moi ben, estamos aí, aproveitemos isto para expandir a Nova na base, para traballar en contacto coa cidadanía, todo eso, nova cultura política, non o fixemos. E acabamos enleados en discusións internas. Claro que, eu son consciente. Outra cousa é que non culpabilizo, porque as dinámicas sociais son dinámicas colectivas. Eu culpabilizo cando moralmente se cometen inmoralidades. Pero, por exemplo, non cando non se está a altura das circunstancias. Ten falado moito, non só vostedes, é un... O Goberno da República, no momento en que se produce a sublevación militar, non estivo a altura das circunstancias. Casares Quiroga, o que menos. Pero non vou decir que Casares Quiroga é o culpable de tal, porque bueno, estamos en público, non vou decir tacos, pero realmente os desalmados eran os que eran, verdad? Fala vostede, e digo que non sou vostede, que é un lamento compartido por moita xente en relación ao lamento, digo, vou falar dunha cousa concreta, do talento político actual, como consecuencia dese fenómeno que se chama selección inversa das élites, que está, por exemplo, según vostede, propiciou que unha persoa como Mariano Rajoy sexa presidente do Goberno de España. Pero, de algún xeito, non foi un virus que tamén atacou a AGE, quero dicir, non había tamén un problema de selección de cadros dentro de AGE? Fernanda, cantos anos hai? A mí aquí ti és nova, pero ainda así podo che preguntar, cantos anos hai que se fala do desarme ideolóxico da esquerda? Decenios. Eu sempre dixen, ollo, un desarme ideolóxico e, por lo tanto, unha falta de culturización dos contingentes militantes e, sobre todo, dos cadros dirixentes e os aparatos das organizacións de esquerda. Perda de nivel. Pero o desarme ideolóxico produce en esquerda política, non no pensamento de esquerda. Un Pierre Bourdieu non se desarmou nunca.
Os que montaron en Francia, pois, a editorial e a colección, Raison d'Agir, Raison d'Agir, con toda esta xente, por exemplo, os que sacaron o libro este que hoxe tería moito interés ler, Le voile mediático, o velo mediático, co Cristo do velo que está detrás da traxedia, nos prolegómanos da traxedia de París, do outro día, todos esos non se desarmaron. Os pensadores non se desarmou Manolo Sacristán, pero foi condenado ao fascismo. Pero, en cambio, sí que as organizacións políticas, sí, e entón, o nivel de coñecemento, de cultura dos cadros políticos das organizacións de esquerda, con moitas excepcións, a tónica xeral foi para baixo. Cree que as decisións políticas hai que tomalas sempre a través de asambleas, como parece que... Sí, na base sempre? Sí. Todas as decisións? Non, entón non hai maneira de funcionar. As asambleas son as que teñen que marcar as pautas, é dicir, as decisións que marcan a liña de actuación. Pero se pode... Logo, a traducción deso en cousas concretas non pode ser, porque ti non podes estar no asamblearismo permanente. É como os concellos abertos, está moi ben con 500 habitantes, non? Ou con 1.200. Bueno, enseguida vou escoitar aos compañeros, pero quería voltar aquí un poquinho ao país, ir un pouco ao Parlamento para ver un vídeo, son cortiño, da relación que ten cunha persoa que se chama Alberto Núñez Feijóo. Cousas que intercambiaron, imos velo. Non lle chamo Núñez Feijóo. Señor Núñez saiu hoxe aquí para me provocar, pero non lle vou entrar. Porque, contra o que poda parecer, eu só me deixo provocar cando quero e me interesa. É porque non quero abusar de vostede. Eu, dende logo, mellor non teño tanto cultura como outros, pero sí creo que teño máis educación. Hai que ter máis jeta que 9 pianos de cola negros Yamaha postos en ringleira. É un comando especial de exterminio. Son moralmente delincuentes. Vostede, señor Núñez, pasará as crónicas, que non a historia, como o enterrador. Señor Beiras, solo lle quedou dicirme que eu era de Resistencia Galega. Os terroristas están, metafóricamente, no goberno do Estado e en San Caetano. Matan máis xente. Eles, do que mataron en París. Estes bárbaros. O contrario, un parlamento é un debate de puños e manotazos. Eso non é un parlamento. O presidente da Xunta, que é o primeiro que causa tensión en todos os plenos. Só lle queda unha cousa, ir en coalición electoral co señor Dorado ás próximas eleccións. É incontrolable. Debe ser tan incontrolable como o seu amigo Marcial Dorado. Do mesmo xeito que non é obrigatorio acudir ao Parlamento, non é obrigatorio cobrar do Parlamento. E o lóxico é que cando un non acude é que non cobre. Pero, como é natural, as cousas lóxicas ás veces son difíciles de pedir a determinados persoeiros. Ese merdento de Núñez Feijóo, que ten toda a merda que ocultar, que está metido no esterco hasta o curto do pelo. Os insultos xa non son novidade en algúns persoeiros públicos en Galicia. E se busca a notoriedade a través do insulto porque se vai acadando cada vez unha maior irrelevancia. Hai xente que o leva moi mal o pasar de moda. Bueno, estas palabras últimas son da última rolda de prensa despois do Consello da Xunta. Insulta vostede a Feijóo? Mira, a min contarme don Ramón Otero Pedrallo nos anos 50 unha anécdota con Valle Inclán, paseando pola Rúa do Vilar. Eran moi amigos na época final de Valle, aquí nos anos da República. E pasou alguén que increpou a Valle. Valle tiña moito xenio. Entonces volveuse, un mamarracho, non sei que, tal. E don Ramón Otero, que era como era, un home pándigo, dixe, pero don Ramón, por que insulta usted? Non caiga neso. E Valle dixolle, non é un insulto, é unha definición. Bueno, pois no caso da miña relación con Núñez, os meus non son insultos, son definicións. A veces pásome porque me exaspera demasiado, pero vamos a ver. Este individuo que acaba de falar, de alusión a min claramente, cando estive mal, porque estive moi fastidiado, é o pleno o que fun defender precisamente a nosa iniciativa sobre o fraude do suposto déficit tarifario,
baseado nun estudio da Universidade da Coruña, que valeu para que me dixese o presidente que eu confundía o Parlamento con a Universidade. Xa me gustaría que o Parlamento tuvese o nivel dunha universidade, verdad? Pero ele non, xa dixo, non son culto. Depende da universidade. Son educado na Educación Nacional Católica, por suposto. Bien, el decoro, cando Pilar Rojo fala de el decoro, o decoro do Parlamento, o decoro panda. Ese señor que acaba de decir eso, cando eu estaba fastidiado na cama, e fun, erme na cama para ir eso, sei que ignora que eu fun elegido diputado en 1975. E fun diputado até 2005, 20 anos. Eu quería compatibilizar a docencia co Parlamento. Era xurídicamente compatible, económicamente incompatible. Por lo tanto, eu optei por non cobrar polo Parlamento e gañarme o meu soldo de catedrático de ciencia exclusiva cumprindo o que saben todos os estudiantes que pasaban por as miñas mans. Por exemplo, nunca pintei un grupo, que se facía a veces repartido en 3 grupos, pero logo resulta que pintabas 3 grupos e ficabas non sei cantas horas e había xente que collía, logo reunía 2 grupos nun solo e nunca o fixen. Ben, por lo tanto, eu fui un diputado sin cobrar hasta 1999, en que xa tiña os 60 e algo anos, o Bloque estaba arriba de todo, e os do Bloque decíanme sempre que me ian liberar, entón pedín a excedencia especial até o 2003, xusto cando renuncio. Estuve en 3 cursos e medio, e volvín estar sin cobrar no Parlamento. Por lo tanto, se alguén traballou no Parlamento de Galicia tempo e tempo, sin cobrar, e facendo de todo, foi Beiras. Ese señor, como descoñece a historia do Parlamento de Autonomía, ese señor, como é un absoluto ignorante, é un individuo, é un mercenario. Pero, por exemplo, vostede arrepíntese de algunhas... Pode ofenderme que non o consigue. A xente non ve a Beiras así. Pero arrepíntese de algúns dos epítetos que lle adica, por exemplo, chamarlle merdento ao presidente da Xunta, parecelle que está ben. Bueno, poden chamarlle merdallán, que é máis fino. Pero que é ese individuo? Moralmente. Pero que é? Mira, vou cumprir 79 anos. Eu non son un meritorio na política. Eu non teño que facer méritos. Eu non teño que guardar as formas. Non. Eu estou para o que estou. Entendes? E chega un momento en que cando chegas a vello hai unha cousa que sempre che din. Os vellos tedes a liberdade de fazer decir as cousas que non se poden decir antes de ser vello. Bueno, pois eu digo eso. Pero hai quen di que me paso a veces, por suposto, que me trabuco a veces, sí, señor, pero nunca fixen, por exemplo, o de botar merda sobre outra persona dende o poder, como fixeron eles. E o fan constantemente. Dende o poder. De acordo? E eu estou na oposición, sigo na oposición a peito descuberto. E con unha organización moi acosada por todas partes, moi acosada por todas partes, porque, claro, pois é lógico que molesta, pois o poder acosa. Hai que ter a teoría de que se todo o mundo fixera o mesmo, que aquelo sería pois unha máis casa de tolos do que... Vos lixides as crónicas das Cortes da República? Pois recoméndolo. Lide crónicas. Da intensidade do que ali acontecía. Claro. Claro. Por exemplo, de intervencións de cousas que decía isto... que crónicas feitas por Azorín, por exemplo. Pero crónicas feitas. As crónicas aparecían en Cruz y Raya, na revista de Bergamín. As cousas que lle dicían a Bergamín. E as respostas de Bergamín, que tiña máis axilidade que Dios. Pero é que estes señores non saben que cousas se poden decir, ao mellor, en moitos parlamentos que pasan por ser moi civilizados. Como, por exemplo, a Cámara dos Comuns. Sí, de eso falamos, nota. Pero que se creen isto? Que están moi pegadiños, ademais. Non, creen que son un felinato dos tempos de María Santísima, auxiliadora. Bueno, imos abrir un pouco a mesa. Veña, Domingos, plantexa... Sí, a min gustaríame facerlle unha pregunta máis en clave personal. En 4 décadas en activo, en primeira liña, na política, 4 décadas, ademais de constantes... con algúns éxitos, pero constantes tropezos e volver a empezar. Cales son aquelas decisións, ao mellor das que se arrepinte, aquelo que non volvería a repetir, aquel camiño polo que non volvería a transitar? En segundo lugar, si compensa en todo este tempo deixar tantas amizades polo camiño por manter unha posición política, ou é o mellor dos que pensa que en política non hai amigos?
Sí, en política de amigos ten que habelos. Mais cando a política é un combate. E cando é un combate fraternal. O problema é cando se creva o principio da fraternidade. Curiosamente, dos 3 principios da Revolución Francesa, o primeiro que foi votado ao lixo, dende Termidor, nada menos, foi a fraternidade. Claro que creo que sí. É claro que eso é un coste moi brutal. E neste ano pasado foi unha das cousas que máis me fixeron embellecer bruscamente en poucos meses. Pero isto, si creo que foi o que o custe máis grande non foi nese terreo. Para min, o máis grave custe é que eu, dende o ano 85, que sou diputado, prácticamente non volvín a escribir un libro. Non volvín facer un traballo serio de investigación. E era a miña vocación. Eso sí, entonces son o que se chama os custos de oportunidade, os custos alternativos. É dicir, hai moitas persoas que, sin demérito de nada, pois están na política, pero non teñen que renunciar a outro tipo de, por exemplo, de labor creativo. Eu tuve que renunciar en gran medida. E creo que a hora da verdade, a efectos duradeiros, o que eu pudiese facer nesa outra dimensión que a deixei arrombada, tería máis importancia que o que fixen. É moi efímero o traballo político. Sobre todo o traballo político institucional. E que erros políticos que lle E preguntaban erros políticos, moitos. Moitos. É dicir, estáme dicindo que hoxe o mellor non volvería a ser candidato do BNG, por exemplo, durante un tempo tan prolongado. Non, aí non, porque mentre fun candidato do BNG, era o proxecto estratégico do BNG iba para arriba. E o BNG estaba accedendo ao que Gramsci chama a hexemonía, que consiste en que a túa opción, as túas propostas, son vistas como as máis teñen unha aquiescencia alén da túa propia base social ou do teu propio recinto. O BNG, á altura da segunda mitad dos 90, nas enquisas, cando se preguntaba que forza política defende mellor Galicia, 80% decía BNG, publicados por a Voz de Galicia. Cando se decía, que se preguntaba xa, quen gobernaría mellor, aí xa baixaba, pero era máis do 50%. E logo electoralmente, en cambio, non era así. Dadevos de conta do que falábamos antes dos votos, etc. Non, aí non. Pero erros sí que cometín. Por exemplo, un erro político moi gordo foi xa no ano 77, fíxate onde vou, cando no congreso que se está facendo iban ser as eleccións do 77, as primeiras eleccións ás Cortes, estaba Xuro Sequeiros no PSG, o congreso de Lugo, onde había que zanxar a cuestión de se pactábamos... Me acordaba moitísimas veces daquel congreso, moitas veces. E estaremos tamén facendo entrismo. Bueno, ti estabas cos... De verdad, esto parece historias de Carlos Luis Rodríguez, neses momentos, veu a miña casa, acompañado de Palleiro, estaban as mocedades, para decirme que había que tomar medidas porque estaba habendo moito entrismo de xente non nacionalista nas mocedades nacionalismo. Carlos Luis Rodríguez, manda truco, e despois o tempo que foi. Bueno, pero, entón, aí, cando se plantexa si finalmente aceptamos ou non o pacto que xa fixeron os catalás, os valencianos, etc., os partidos da FPS, da Federación de Partidos Socialistas, e o PSG non estábamos por esa, entonces hai un documento que é adverso, de non. E entón, a dirección colexiada, recordo, íbamos entrar na fase da asamblea en que se iba a defender o documento, e eu dixen, este documento non o podo defender eu. Tedes que defender uno de vos, o Mario Orxales, ou Manolo Camaño, un destes. Por qué? Porque se o defendo eu, seguro que vai salir por a amplísima maioría. Pero a min interésame saber que opina a xente. Porque non vai ser, se o defendo eu, a votación non vai refletir o que realmente pensa a xente. E foi nada menos que José Luis Rodríguez Pardo o que me colleu polo brazo e me dixo, tens que defendelo ti, que foi o primeiro que se marchou do PSG. Dos vellos, o único que fixo. Ese foi o primeiro erro meu, non debín facelo. E o máis próximo? O erro máis próximo? O erro máis próximo foi aceptar a cabeceira de lista da Alternativa Galega Esquerda do Parlamento de Galicia. Eu nunca debín volver ao Parlamento de Galicia. É así. A nivel personal. Non digo si políticamente, electoralmente, é outra historia. A persona... Mira, hai unha cousa que, e acabo, eu
por moito que teñas leído, a vas aprendendo na túa propia práctica vital, non? Eso de que canto máis loitas por as liberdades dos demais, máis liberdade túa perdes. Ese é o coste máis grave que eu levo pagar. E a puntilla foi volver ao Parlamento de Galicia, se lle pode chamar así. Agora xa non lle chama a Cámara de Gas, sabes que lle chamo a Casa dos Mortos de Dostoyevsky, só que en vez de estar en Siberia está aquí, non hai neve de H2O, senón que hai neve da outra, da que chaman como chaman a fariña, pero en Norteamérica. Julio Sequeiros. Boas noites. Boas noites. Unha cousa, Beiras, a min dame a impresión moitas veces que unha das cousas que fixeches e que son incomprendidas polo nacionalismo, baixo o meu punto de vista recalcitrante, é a túa alianza ou a vosa alianza con a Esquerda Unida, non? Isto vencellado tamén a outra cuestión que é que pasou nas europeas. A min dame a impresión de que gran parte do que está pasando hoxe en España, o desenrolo que ten Podemos, o éxito, polo menos nas enquisas, despois xa veremos en que queda todo eso, non? Que hai un pecado original aí, que é a ausencia de unha alianza de todas as forzas sociais ou partidos políticos que estaban en contra dos axustes non, de todo o que ven... Que lle abriron a porta a Podemos, o sea, facer esa alianza... Claro, é dicir, se todas as forzas que estaban naquele momento e que siguen estando hoxe en contra da austeridade houberan ido xuntas ás eleccións europeas, que é unha ocasión irrepetible, por certo, moi probablemente certos inquilinos que hai na política española hoxe non estarían, por lo menos baixo o meu punto de vista, vamos. Estou de acordo, vamos ver, hai dúas cousas, a ver se son conciso para non prolongarme que andamos co tempo. Sí, estamos a mal. Isto, primeiro, a alternativa AGE, a proposta de Frente Amplo que cristalizou en AGE porque o Bloque non quixo saber nada, etc. Bueno, hai unha cousa que hai que ter moi clara. Eso foi unha transgresión, no sentido propio que transgresión. Unha transgresión á cultura ou ao imaginario da cultura política do nacionalismo frentista do último tercio do século. Foi unha transgresión total. Entón, cando pasas unha fronteira, cando metes unha transgresión, tens que pagar os costes. E empezamos a pagalos. Primeiro, a atitude do BNG, no principio, a pesar da nosa atitude no Parlamento, e logo a repercusión interna. Porque, en definitiva, como a cultura de Esquerda Unida e a cultura da nova, que procede non só do BNG, sino todo o que procede moito máis heteroxénea, son diferentes, entón, evidentemente, o artellamento desas dúas culturas, porque se faz unha emulsión é distinto, e non hai emulsións en política, entón, leva certo tempo, e non pode facerse en condicións moi traumáticas, ou en condicións de moita tensión, e as tensións, dentro, en realidade, respondían a que, en rigor, non se estaba de acordo, non se asumía o que Beiras lanzara. No fondo, estou convencido de eso. Os nacionalistas perdonaron esa transgresión? Que nacionalistas? O Bloque? Non. Non. Pero que dentro da propia nova, en realidade, rexurdiu un pouco a idea de que eso fora un erro, de que non funcionaba, de que Esquerda Unida non estaba respondendo que tal. En parte, algo deso hai no sentido de que eu coido que nos puxemos todos os costes, nos que decía Nova, non? E non houbo, digamos, unha equiparable tal, pero claro, eso porque, por razóns que non son cosas de analizar agora, non é unha crítica, non é simplemente unha constatación dun feito, forma parte da propia dinámica de confluencia de culturas. A ver, Manuela... Perdona, iso é unha cousa, pero en todo caso, é o que defendían Castelao, cando o Partido Socialista foi nas listas do Frente Popular, en 1936, febreiro. A ver si resulta que ahora Castelao non era nacionalista, ou que Castelao estaba completamente equivocado, e o propio Bóveda. Xa está feito a non ser do Bloque, isto xa, porque supoño que despois de tantos anos, decir, eu non son do Bloque... Cando empezaron os problemas comigo na dirección, dixen un momento, mirade, é o que me debo a este país. E é un proxecto de emancipación nacional e social.
Na medida en que o Bloque a ferramenta para eso, deu o Bloque. Pero se o Bloque deixase a ferramenta para eso, non me deu o Bloque. E seguirei defendendo isto sendo presidente do Consello Nacional, non sendo presidente, sendo o Bloque, non sendo o Bloque, non. Eu non entrei nunha iglesia. A ver, necesito que sexa rapidiño isto. Veña, Manuel. Eu vexo un pouco derrotado a Beiras e si impulsor de proxectos que tiveron un enorme éxito. Un deles é Águia, non? Que eu creo que foi precursor, innovador, se anticipou a fórmulas políticas que ahora están surdindo, non? E iso, sin dúbida, ten que ver moito co papel de Beiras. A pregunta, cal é o futuro de Águia? O futuro de Águia, para min, depende de nós. Si Esquerda Unida e Izquierda Unida están demasiado tensionados e preocupados por Podemos, e iso dá lugar a certos mecanismos de defensa, reflexos, que poden dificultar o traballo propio de conxunto da alternativa da esquerda, entón pode ser un problema. Por exemplo, municipais. Municipais, nós temos unha posición moi clara. A definitiva, a concretar, vai ser precisamente este vindeiro sábado, día 24, a nivel de Conferencia Nacional para Municipais de Anova, non? Pero está claro que hai cousas que sí que están xa definidas. En primeiro lugar, onde hai iniciativas de unidade popular, candidaturas tamén se mareo que sexan, que teñan verosimilitude, nos apostamos por eso. E non por intentar controlar e dirixir, non. Integrarlo neso e producir, porque é congruente con a nosa diagnose de que o motor está na sociedade cidadana activa. Segundo lugar, onde haxa Esquerda Unida, a Nova, e haxa o que son os elementos claves de Águe, sin persuicio, sin desprecio en absoluto para o espazo ecosocialista e tal, hai que lanzalo. E Águe, en todo caso, debe ser a formulación, o cerne dunha formulación outra vez de Frente Amplo, porque a min pareceme que é fundamental implicar, por exemplo, o tecido asociativo do Concello ou da comarca, dende asociacións deportivas hasta o que queira. O tecido asociativo da sociedade civil, implicalo, exhortalo a que colabore e non ir a parasitalo. E entonces esa é a segunda. E onde non haxa nada deso, nós como a Nova iremos como lanzar a nosa proposta de Frente Amplo, que sería de traballar coa sociedade civil e como a Nova. E todo logo eso ten que cristalizar no problema de que forma xurídica se dá todo. Pero isto, que quere decir? Significa que é necesario que nós e Esquerda Unida teñamos claro que compartimos eso. E que non ao mellor pois haxa actuacións que dificulten que en tal cidade realmente vai adiante o proceso de configuración da alternativa de unidade popular, etc. A ver, Bastos, veña. Creo que non estou de acordo con o profesor Beiras coa súa teoría da alienación. Creo que os marxistas modernos acóchanse detrás da ideoloxía alemana de Marx para esconder carencias noutros ámbitos. Pero a pregunta vai polo que decía Xulio. A contradición principal, Beiras sempre foi un referente absoluto, por menos de que era estudiante, era o referente por excelencia, era o noso referente nacionalista por excelencia, sigue sendo. Pero non cree que perde tensión, se pasou dunha contradición esquerda-direita, perdón, dunha contradición centro-periferia ou Galiza-Estado, a centrar o debate no esquerda-direita ou no arriba-baixo, como estaban falando ahora de moda nestas cosas. Pero eso ten consecuencias irreversibles. Eu vivo todo días con os estudantes. A tensión nacionalista perdeuse moitísimo. De acordo con mellor a conxuntura perde, pero eso creo que está facendo un daño irreversible ao nacionalismo galego nese aspecto. Porque non está tenso, non se debate deso. Debátese, sí, bueno, da cuestión social, que é moi importante, que, bueno, sabes, son de direita, entón se teñen outra postura ao respecto. Pero debátese de cuestións sociais, de desafiuzamentos, debátese de, pues, como estaba falando da hepatitis C, cosas, pero se esquece por completo o problema nacional de Galiza. E creo que iso que é un erro, para min, estratégico enorme deste tipo de estrategias. E non estou negando para nada que non sea de nacionalistas ni nada, sino que está perdendo a tensión por completo este tipo. Digo, polo menos, no... Vamos a ver, eu asumo o que ti dis, pero agora vou centrar. Efectivamente, hai dous eixos de contradición, a cuestión nacional e a cuestión de clase, da esquerda-dereita. Moi ben. Precisamente no BNG o que se fixo foi a combinación das dúas cousas e facíase bastante ben. Ben, cal é o problema primordial para Galiza en canto nación, en canto pobo que non ten soberanía? O eixo primordial é a cuestión nacional. Sin resolver a cuestión nacional non se pode
sair da marginalidade, da periferia, etc. Pero o contexto histórico concreto no que estamos agora, o contexto da gran crise, da gran declive, da crise sistémica, con todas as frecuencias, e entón iso exacerba a importancia neste momento da contradición centro-dereita. E para facer alianzas, tes que, precisamente, darlle a relevancia que ten a eso e conectar por esa vía é por a que podes conectar con forzas políticas que respetan a túa identidade nacional e os teus dereitos, pero que non asumen o nacionalismo como tal nacionalismo, pero podes traballar xuntos. Porque pola outra vía non, e entras en conflito. E logo, a perda, evidentemente, de o que ti dis, de perda de vixencia, de importancia, por dúas razóns. Primeiro, por isto que estamos falando, a xente preocupalle máis as condicións sociais, que pasa con todo isto, pero tamén, cuidado, a deriva do nacionalismo organizado dende 2001-2003. De acordo? Cuidado, a ver se van decir, porque no bloque hai quen dice Beiras debilitou o nacionalismo galego. Oiga, eu aguantei no bloque 8 anos levando hostias, sendo ofendido, difamado por escrito, e aguantei aí, non me marchei aos poucos meses, porque xa estaba ben, aguantei, Bueno, entonces que pasa? Beiras o que debilita o nacionalismo ou o que leva feito a línea deriva que seguiu a organización do BNG, a organización, porque outra cousa é o colectivo de militantes. A ver, veña, temos que ir rematando xa. Jorge, rematamos ca túa pregunta. Bueno, a min o que me parece é que Beiras hoxe está facendo aquí unha serie de confidencias respecto a última etapa e en comparación con todo o resto, pero me gustaría primeiro. Eu iba a preguntar se o nacionalismo galego tiña ou non tiña algún futuro, pero xa está máis ou menos contestado como están as cousas. Eu penso que AGE é un produto que aínda non funcionou e non sei se poderá funcionar. A miña pregunta vai primeiro con un rogo. Eu penso que unha persona como Beiras, unha persona como a ti, crea escola, de algún xeito, chama atención, a xente nova o admira moitísimo, non? E a xente maior tamén. E ca túa formación eu che pediría que manteñas a tensión, a pasión, pero non sufras tanto no Parlamento. Procuraría aplicarlo. Eu che pediría eso. Pero ahora a pregunta... Non só acepto, senón procuraría aplicar o Consello. Eu lamento... Por interés propio. Lamento moito o tema da saída do bloque, porque o bloque foi a primeira forza da oposición co teu liderado, non? E penso que non foi unha decisión acertada para o bloque e todos os que estén implicados. Pregunta? Pregunta, salgo totalmente do tema. A ver. Ten futuro o proceso iniciado por Mas? Artur Mas. Catalán? Sí. Mas non iniciou o proceso. Mas fixo surf o asunto e foi o suficientemente hábil como para desbancar precisamente o auténtico protagonista que era a esquerda social e a esquerda política catalán. Foi moito máis listo do que eu pensaba. Debo facer un mea culpa. Eu, en tempos, cando coñecín Artur Mas, decía que sería un bo xerente dunha empresa de limpieza, pero, francamente, minusvaloreino. Demostrou ter moito máis tablas do que tal. En cuanto ao futuro nacionalismo, Galiza, como pobo, ten futuro, e, por lo tanto, como é unha nación, ten futuro. Incluso, mira, si perde en gran medida o idioma, Irlanda, o gaélico. Irlanda é un estado de 1921, e máis propiamente soberano despois da Segunda Guerra Mundial. Leva prácticamente un século. O gaélico foi para atrás. Pero os irlandeses falan inglés maioritariamente, pero son irlandeses, verdad? E Irlanda emancipouse con todas as cousas que veñen despois. Por lo tanto, eu neso son optimista. Non é doado, é un pobo con moita solidez, con unha capacidade de resistencia impresionante. E o que pasa é que o problema é político, por eso digo que hai que barrer. Hai que barrer o estrume, non dixemos esterco, o estrume distinto, que está por aí arriba. O xurro. Ou como nas cubas de electrolíticas, non sabes, onde se fai o aluminio, metal. Imos ir rematando, Xosé Manuel Beiras, pero non, é que non temos tempo de verdade. A pregunta concreta é si ten futuro o proceso independentista de Cataluña. Ten futuro, pero non de inmediato, e non con Mas, que non é independentista e vai xogar con eso.
Bueno, decía que casi imos rematar, pero queríamos convidar virtualmente aquí a un grupo de rapaces do Instituto Xelmírez que hoxe visitamos en Santiago. Bueno, se trataba de falar de política con un grupo de exparlamentarios, pero aproveitando que hoxe viña Beiras aquí á mesa de Vía V, preguntamos por Beiras tamén. E dixeron isto, son rapaces de 17 anos. Non coñecidos algúns escándalos ou algunha vez que se subiu de tono en algunha disputa, pero a mí pareceme bo que os políticos sexan persoas cercanas, non se mostren tanto como persoas tan alonxadas do que é unha persoa común. Entón, tampouco coñezco moito, pero pareceme un bo político. Dedicouse bastante a intentar facer unha política contraria ao que está o que somete a maioría da sociedade e que a sociedade non está normalmente moi contenta con ela. Que non digo que a política que Beiras defende ou propón sexa correcta tampouco, pero polo menos que propón unhas cousas diferentes a que normalmente estamos acostumados. Sinónimo de loita. Non tanto loita, senón insistencia, máis que loita. Vi unhas declaracións, non, que decía que Fraga xa estaba vello, que non sei que. E agora el que leva tanto tempo, pois, non sei, un pouco de aire fresco, non? Xa vai sendo hora de ventilar. Bueno, apelaba a esa idade de Beiras. Ten toda a razón, por eso fago ben decir que non me volvo a presentar. Unha última curiosidade xa para rematar. Asistimos últimamente a outra reaparición na escena política, máis tímida que a de Beiras, porque non está encabezando ninguna lista política, pero sí que está na escena política. Chámase Anxo Quintana. Atopeime con el aí no Museo do Pobo Galego. Que reacción produciu esa reaparición? Non sei que relación ten con el. Ninguna, porque non teño por que ter reacción. Non sei, non... Porque non é unha... Eu non creo nos milagros de Lourdes, nin a aparición da Virxe de Fátima, nin absolutamente... As únicas aparicións que coñezo son as comparecencias na sesión de control de preguntas do presidente da Xunta, que non é unha aparición. E además, como é a Virxe de Fátima, pois empeza a increpar a los herejes que somos nosos increpados. Pero sorprendeulle... Non, porque tampouco sei moi ben que é o que está a facer. Quero dicir que me topei con él porque fun ao acto organizado pola Fundación Castelao, día 7, o aniversario do seu falecemento, en Bonaval, no Panteón, convocado por Carlos Mella, que está facendo un labor, por certo, un labor moi meritorio, reactivando a Fundación Castelao, e fun. E ali apareceu Anxo Quintana. Tamén apareceu un rapaz da lá de Ponteareas, que era un Mera, Roberto Mera, que era unhas persoas novas, que despois, en cambio, pois, cando eu caí en desgracia, por certo, escribir un libelo que difundira por aí, poñéndome a feder, pero non nos dimos a man, tranquilamente, porque eu non son recoroso. Xosé Manuel Beiras, moitísimas grazas por acompañarnos. Tampouco son desmemoriado, Bueno, está ben, hai que ter memoria. E lembrome das cousas, pero non rencor. Graciñas pola conversa. A vos. Gracias. Pásenlo moi ben aquí. Imos facer unha pausa de publicidade, enseguida entramos nos detalles desa inquietante cena que tiña lugar antes do Nadal no piso, no ático de José Bono e outras cousas que deparou o día que foron bastantes. Enseguida voltamos.